É moi famoso pola súa arquitectura diversa. E entón, hoxe vou vos poñer aquí unhas imaxes e preciso que me intente decir se a construción está en Galicia ou non está en Galicia. Mira que hai moita Pero quen cousa. concursa? Nos ou o público tamén? Se hai unha bañera na eira, Rosa é e Eisi. Imos ca primeira, por favor, dentro. Ui, pero é unha construcción. Isto é unha construcción, isto é unha casa. Eso é unha casa. Eso, Galicia, jamás eu recorrín prejóns e todo eso. Home, a non ser que eu tiña na eira Pero non lle metido. veixo fiestras nin pódese nada. vivir Se aí. fora un porco, Pódese pero vivir, sendo un galo. no, Galicia. Isto que é? Galicia ou fora? Eu diría que digo que pode ser fora, Asturias. Asturias. É cerca. Asturias. El Eu de penso que é Ou máis por lonxe. Portugal, non? Por eso do galo, o mellor. Bueno, pero tampouco non, parece Portugal, galo Portugal máis portugués, outra maneira. O mellor por- Barcelos, no. Barcelos. Mira, o país non sei onde poderon facer esa Pero polo cousa ceo pode ser hortera. Galicia que está nublado. Bueno, polas Está nubes nublado. pode ser nublado. O Caribe ao mellor non A é, ver, será pero un sitio onde lle den Bueno, Rosa. importancia ao galo. Veña, ti que dis? Fora de Fora de fora. Galicia, ti Eu que dis? fora porque a planta tamén, esa planta non é un alcoholito nin é nada aquí. Vale, compañeros, resolvemos. A ver. Isto é... Fora de Ai, fora de Galicia. Galicia. Pois empezamos ben. Mire, Un aplausiño, que pero- acertaron. Se temos eso en Galicia, non salimos da porta. Home, que Ahora, dixe iso? vamos a apretar un pouco máis. ¿Dónde credes que pode ser isto, Rosa, este tipo de construcción? Ah, non, anterior. Anterior, compañero, non nos vayamos A do tan galo, rápido, a a do do galo. Claro, ibache decir dinos onde era o galo, que ahora Claro. quedei ca duda. Eu digo che que é un hotel. Que é un hotel. O Manoc Nicano Resort. Ui, xa o nombre, eso é... A mí sona como a sueco, así. É fora de Manok. España. Fora de España. Pero Fora de Manok, Europa. Manok pode soar tamén a asiático. É Asia, É oriental. asiático, pero Sí. galo asiático. Temos dos presentadores moi preparadas, Filipinas. Era Ah, Filipinas. vale, polo Filipinas. nome, polo nome. Bueno, Filipinas fueron españolas. Bueno, ni ponte ahora con bromas. Ridamos los rizos. Sí, él siempre tengo ver. para matar hotel. Siguiente Felipe. casa. A ver. Vamos A ver. para ali, seguimos. Eso é Gallejo, eso é noso. Ti dis. Aquí a pesa é un marco grande para que non lle quiten o linde. Pero esta Ele como xa non me está mou feio, aquí a non falar entendo encima. nada. Home, mira o tubo Pero a chimenea. mira, sí. O tubo a chimenea da calefacción. Pero a tella aí, si fíxate na tella. Esa A tella tella de aquí. parece, esa tella de aquí, eu non sei. Non xojades, Rosa, non xojades xuntos, Isto que fixeron? eso, aí vos en contra, Claro, aí vos en contra. Pero isto que é o que fixeron? O sea, había Eu dúas digo que rochas aquí. A mí e esta puxeron persona. entre unha e a outra, non entendo, fixeron dúas paredes con dúas rochas? Sí. Como era iso Montarlle de- dentro do hormijón e o hormijón Non puxose sei, negro. é como, non sei, se vaciaron a rocha e fixeron a Pero casa por que me dentro. despistas a xente con É que concurso? estou alucinando, non Concurso, a mí non sei me como está feita, Raquel, cando queiras faz o teu Eu digo que concurso. é pola chimenea ou é unha chimenea desas bilbaína ou é un peles. Sí que dis que é galega. Eu sí. Pero mira o Esos ceo, caras da que luz. azul. A mí Rosa. non me pega que sea de aquí, o da tella que me... Ti que dis fora de Galicia. Pero dixo Aquí Beatriz que que sai, era no, que hai estivera. algo aí, na desa Veña, tella. eu digo fora. Fora. Vale, pois compañeros, resolvemos a casa, Fora de Galicia. E onde será? Pero Onde? de onde crees que é Ai, a bueno, tella? mira, sinceramente foi un pouco polo tema da tella. Pero que onde non- crees que é esa tella? Ai, aquí alguén dixo algo xa, Non o sei, pero Veña, Rosa. hasta che diría que non é nin en España, fíxate. Nada, Rosa. Era en fora. España. Era no, Portugal. A Casa do Penedo. Xa tuve que É unela. unha vivenda única feita con 4 Sí, grandes tuve rochas unela. situada preto de Fafe, no norte de Portugal. Tío, norte de Portugal ten moi Xa trillado. has visto na Que parcela. hai moitas poboacións, mira. ademais, festas de casas Tuve en que unela, pedra. tiene unha foto aí. Pois nunca vi Ten tanta hasta unha cousa, piscina excavada na roca, unhas vistas Non espectaculares. lle chimenea. Non lle viste É chimenea. o que che faltaba. Pois era a chimenea portuguesa, aí. Sí. Aí Vamos, tenéis- compañeros. son veciños. 2-1 porque A ver, despois creo que ese que toca- diviño Portugal, era porque a Portugal considero que é da casa. Porque Claro, claro, por estiraches. Pues Vai vamos- en cabeza, Eu vai que isi pensaba con que chisco. No, vai xogábamos Rosa, vai Rosa. Vai Rosa. Eles son Lleva porque... tu concurso Ve que- conmigo. Es verdad que... Me voy coteando aquí. Siguiente foto, compañeros, por favor. A ver. Esta decides que é... Ui, que esa é moi bonita. complicada. Ai, pois a ver, Eu pois querería unha esta... casa así. Por ahora non digas Eu nada, só que digo son que moi querería listas. unha casa así. Qué bonita. A ver, mira, esa pode ser... Aí, esa ten trampa, vale? Sí. Porque é unha arquitectura indiana e ten Eso, trampa sí.
porque son máis en países de Sudamérica, Sí. pero tamén foi unha... Fixeron pa aquí, viñeron moito pa aquí. É Efectivamente. medio arquitecto tamén. No, e por aí pola Claro. zona de Eucar tiraría cara a Lugo. Sí, o pasa que, mira, iba a dicir, non, vense palmeras aí por detrás, pero tamén as trouxeron pa aquí, que tamén Sí. hai casas que ten as palmeras. E entonces a vosa Viveiro, resposta é... Viveiro. Por viver, sí, hai Viveiro. Viveiro por hai aí. tamén, Moitas, pero... moitas. Decides que son... Pero Decides, ese ceo tan azul será caribeño. decides que é galega. Eu digo que a xente de Carto, porque para ter esa parede tan blanca co que chove aquí, hai que dar Pero pintura. é galega ou non é galega? Eu digo que sí. E Eu ti, vou, Rosa? eu vou decir que de fora, pero é para engañar. Estou aí, que podría ser daqui, pero Rosa ese aquí- escudo vou decir que de fora, veña Rosa de di que de Sudamérica. fora Galicia e si di que é Eu tipo galega e Viveiro. é... Toma! Sí, acerta. Sí, é un día, Rosa falla. Viveiro, como dixo, No, Viveiro. Narón. Narón. Este é Narón. Pazo Indiano de Cabezas Limunca, en Que bonita Narón, do casa, comezos do século XX. Bueno, Pero ten razón, Isi, preto de Espectacular. Viveiro hai unhas casas Sí, sí, indianas moi moitas. Sí, bonitas. é unha arquitectura indiana moi importante. Toda unha rúa, ademais, con unhas pegadiñas ás outras que vas por aí. Barreiros, toda esa zona Qué bonito. bueno, desempate. Vamos por A ver, unha veña, fácil. sí, interesante. Unha Este fácil. concurso. Estou Unha moi fácil, nerviosa, veña, unha fácil. Unha Aquí- torre de... A Fácil, torre de... veña. A ponga esa Sí, torre... vou poñer aquí ti, A que- torre Eiffel que fixeron ali ao lado de Cuntis. É verdad, é Non verdad. xa venderon. Ai, Dios mío. Pon aí a siguiente, ver. compañeros. Este é Vamos. o desempate. Sí, sí, esta puxámoslo un pouco ver. fácil para que vexan. Ou non temos máis, a eso. Uy. Ui. Mi madre. Eso, Galicia non é. Eso é un muñeco que ten Pero é como arriba. unha especie de canastro ou non? Aquí non é por se non salíamos no telexornal. No. E salía a muller ante co abate e dicía, me vai, fixo un urrio, pero entra nos ajos por todos os sitios. E os ratos non salen de aquí. Pero eso é unha vivenda. É un hórreo fusión ou Sí, algo hombre, así. fusión sobre todo. Chámalle orrio se Unha queres, pagoda. pero o Unha que é non pagoda. sei. Como Bueno, unha pagoda. sí, Pero o no, tillado da qué casa é raro. como unha pizarra cutre, non? Eso que... Non sei. no, eso nin o que se ve diante, nin o que se ve detrás. Eso é China. E ese elemento que ten así por riba que non sei exactamente É o un que é. muñeco. Parece mira. como se fora Australia, Eso non? me Tienes gusta. moitas pistas. Ah, no, pero que non teño nin idea. que estaba vendo aí un moleco Pois que non se te entendía. revento eu todo encaixa, eh? Despois te vente Pode queixando. ser hacia Cuzco. Hacia Cuntis. Hacia Pensei Chile, que iba a decir hacia México. Cuntis. No, Machu Picchu. Velo No, mexicano. a mí me ese ya parece no. que é máis asiático, non? É Bueno, asiático. non centremos tanto. Por ahora dimos galego ou fora de Galicia. Fora, Tío, fora. a ver, Fora sí, de aí Galicia, foi, non, é que eu os digo. dous din fora de Galicia e compañeiros, isto é... Fora. Fora de Galicia, acertaron os dous. Pero non hai desempate, entón. Sí, porque iba medio punto el por diante que acertou por Portugal, que por medio punto gana Isi. E vou explicar, porque isto é moi interesante, e seguramente en algún día estudiaches isto, porque según a teoría de Robert Landon, defende que as patacas, que é este tipo de construcción, son maorís de Oceanía, pero son hórreos galegos ensinados por náufragos da carabela de San Lesmes no século É que tiña aí XVI. un Que interesante. algo E a semellanza do de- nome, de función da arquitectura xunto cos posibles trazos xenéticos europeos, alimentan a hipótese dun E contacto como fuche que galego de aprender precoz. todo iso de Cantas memoria? iba Yo estou lendo. É que Claro. yo iba a decir, David, canto sabes porque eu non tiña nin idea. Moi Pero ben, mira. Moi ben, moi Vanche ben. cambiar o nome, David Pois Sabe. hai ríos por aí pola zona de Caracaldas que son así patacas destas. No, de feito, a construcción chamase pataca. Pataca minuta, David. Que nos chamámoslle, bueno, nos facemos en pedras moito máis bonitos, ten outra pallada, pero nos a millor, e son así deste estilo cuadradas, e chaman unha hórrea. Que son, en vez dun hórreo, máis anchas e máis cuadradas. asturianas, estes son Sí. máis para Asturias. Pero aquí hainas. Si no Valdoviño, tamén na zona do A Valdoviño hai carretera que vai moitas. de carretera que vai de Cuntis a Cernadas, onde María Chelo, pois a carretera que vou sempre, que vai salir, bueno, aí hai hórreas destas preciosas. Saben toda na casa que Así que carretera é. podría estar en Teñen Galicia Vai de Cuntis a perfectamente. Cernadas. David, vouche pedir que quedes porque penso que este Sí, tema co que a imos ver.